O paso da borrasca Martiño deixa diversas incidencias nas Rías Baixas, pero de escasa consideración. O vento foi o gran protagonista deste temporal, con refachos de ata 122 km/h na Muralla, no concello de Lousame. Tamén datos a ter en conta na provincia de Pontevedra, roldando os 100 km/h en Vilanova ou os 117 na contorna da Illa de Ons. Que tal, saúdos? Dentro de uns minutos facemos un repaso polas incidencias deste temporal, con caídas de árbores ou desprendementos en tellados ou fachadas. Antes, titulares. 4,6 millóns de euros e 12 meses de traballo serán necesarios para levar adiante a renaturalización do río dos Gafos ao seu paso por Campolongo, en Pontevedra. Hoxe o equipo redactor presentou o ambicioso proxecto que supón liberar a canle do río dunha cuberta de máis de 7.000 metros cúbicos de formigón. As obras tamén se dirixirán a facelo trazado do Gafos máis natural. A Garda Civil conta dende hoxe cun novo coronel xefe na comandancia de Pontevedra. Manuel Touceda asumiu esta mañá o cargo nun acto presidido polo delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco apuntou que Touceda representa a modernidade e a adaptación da Benemérita ás novas necesidades da sociedade. O Servizo Marítimo da Garda Civil comisou máis de 80 kilos de ourizo no peirao da Guiño. Os axentes que se atopaban nese peirao facendo un control rutineiro observaron unha manobra irregular por parte dun mariscador. O ourizo incautado, que aínda estaba vivo, foi devolto ao mar. Nace o concurso fotográfico Victoriano García Martí. O Concello da Pobra pon en marcha a primeira edición deste certame. O obxectivo é dar a coñecer a figura do escritor a través da súa novela Don Severo Carballo del Alma Gallega, ambientada no seu municipio natal. O prazo para presentar propostas xa está aberto. E fin de semana de remo na Ría da Arousa. Vilaxoán acolle este sábado a 17ª edición da Bandeira de Bateis Porto de Vilagarcía. Un centro de embarcacións e máis de 500 deportistas daránse cita este ano nesta proba. Tamén o sábado, pero en Boiro, vaise celebrar a 8ª Bandeira de Bateis Concello de Boiro. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Pois de contado imos con esa borrasca Martiño, pero antes outros asuntos desta xornada. A Garda Civil conta dende hoxe cun novo coronel xefe na comandancia de Pontevedra. Manuel Touceda asumiu esta mañá o cargo nun acto presidido polo delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco expresou a súa total confianza na súa incorporación, augurando excelentes resultados para a seguridade da provincia de Pontevedra. O delegado apuntou que Touceda representa a modernidade e a adaptación da Benemérita ás novas necesidades da sociedade. Foi nun acto dunha hora na comandancia da Garda Civil de Pontevedra, en Poio, onde Manuel Touceda tomou posesión como novo coronel xefe. Asume o cargo tras a marcha a reserva de Simón Benzal. Touceda, natural da Estrada, regresa ao que foi o seu lugar de traballo durante unha década e que deixara o ano pasado para poñerse os mandos do Instituto Armado na provincia de Lugo. Logo de xurar o cargo, o novo coronel xefe dirixiuse aos membros do corpo e autoridades, asegurando que asumir o mando da comandancia é unha gran honra e unha gran responsabilidade. O acto estivo presidido polo delegado do Goberno en Galicia. Pedro Blanco expresou a súa total confianza en que a incorporación do coronel Touceda traerá excelentes resultados para a seguridade da provincia, un territorio cunhas características propias. Pontevedra ten varias características que fan especial. Ten unhas poblacións de alta densidade de habitantes. Falamos de unha provincia que ten 3 portos importantes, falamos que además é fronteira e además, pois, ni máis ni menos ten un aeroporto, por lo tanto creo que se conxugan un montón de circunstancias que a fan específica. A pesar disso, configúrase como unha das provincias que é máis segura de toda España, por lo tanto estamos 9 puntos por debaixo da media española e, por lo tanto, eu creo que fixeron unha labor absolutamente extraordinaria. Pedro Blanco salientou que o novo coronel xefe conta con máis de 3 décadas de traxectoria impecable na Garda Civil e cun profundo coñecemento da provincia e do seu equipo humano. Do mesmo xeito que apuntou o propio Touceda no seu discurso, o delegado do Goberno tamén puxo o foco nos desafíos aos que se enfronta o corpo. Bueno, eu creo que as metas fundamentalmente son a protección, como di vostede, efectivamente, ás vítimas de violencia de xénero. Creo que é unha política fundamental dentro do que é a actuación por parte do Goberno de España e, dentro logo, manter esas cifras de seguridade nesas cifras tan importantes.
sin deixar de lado a ciberdelincuencia, que, como saben vostedes, é esa cifra que nos está preocupando, que nos ocupa e preocupa, e, polo tanto, eu creo que é unha das líneas fundamentales. E dándolle continuidade ao traballo dos seus antecesores no cargo, Blanco confía en que o novo coronel xefe encarne a modernidade e adaptación da Benemérita ás novas necesidades da sociedade. Uceda supón, además de ser unha persona da casa, digo da casa porque tamén é pontevedrés, pois é unha persona que representa ni máis ni menos que esa cara moderna dos corpos e forzas do Estado. Por lo tanto, eu creo que hai que reforzar esa liña e creo que nese sentido, é dicir, creo que é unha decisión moi acertada. O acto inclúe tamén un homenaxe aos que deron a súa vida por España. Rematou cun desfile polo corredor principal da Comandancia de Pontevedra protagonizado polas diferentes unidades que compoñen o Instituto Armado. Máis asuntos, 4,6 millóns de euros e 12 meses de traballo serán necesarios para levar adiante a renaturalización do río dos Gafos ao seu paso por Campolongo, en Pontevedra. Hoxe o equipo redactor presentou o ambicioso proxecto que supón liberar a canle do río dunha cuberta de máis de 7.000 metros cúbicos de formigón. As obras tamén se dirixirán a facer o trazado do Gafos máis natural e a restaurar un ecosistema que non existe na actualidade. Xa está listo o proxecto de renaturalización do río dos Gafos ao seu paso polo barrio de Campolongo. A obra confírmase como unha intervención ambiciosa, superará os 4,6 millóns de euros e precisará de 12 meses de traballos. Que non se conocen así como moitos proxectos ou prácticamente ningún de levantamento dun río urbano con formigón, ou como vamos a facer aquí, non? O Concello de Pontevedra, porque estamos aí dentro das dificultades, facendo cousas que necesitan facer outros concellos. A intervención é profunda, non se dividirá en fases, pero se fará de xeito secuencial, comezando pola zona de General Rubín. Ademais, permitirá liberar a canle do río dunha cuberta de máis de 7.000 metros cúbicos de formigón, que despois se reutilizarán noutros puntos da obra. Non podemos destapar todo de golpe, porque exactamente non sabemos o que facemos, pero non o que se fixou nos anos 70. Entonces temos que ir dunha forma secuencial, destapando, desviando o río, facendo en cada unha das dúas partes, demolendo muro e facendo xa o novo encauzamento con perpiaño. O proxecto modificará tamén o cauce do río, eliminando ángulos pouco naturais e facendo curvas máis suaves. As pendentes máis abruptas cara a canle estarán protegidas por valados. Pola contra, na zona do hórreo facilitarase o acceso á auga, creando unha especie de pradería con sendeiros fluviais. Porque despois isto influenciou moito o diseño que vos imos presentar, porque hai unha parte dese diseño que intenta rememorar un pouco ese trazado curvo do río, ¿no? Naturalizalo un pouco máis. Bueno, la transformación urbana es total, pero es que además tiene una transformación muy importante que es la que no se ve, que es toda la mejora hidráulica y toda la población que estamos protegiendo de ese riesgo de inundación y además toda la renovación de los 550 metros lineales que había a cada lado de canalizaciones obsoletas, que ahora mismo estamos renovando y retranqueando del cauce. Repartiránse 3 pasarelas para facilitar o paso entre as dúas beiras. Unha delas, a que se situará na contorna dos colexios, terá unha anchura de 12 metros, actuando como unha praza con mobiliario urbano. Tamén plantaránse 98 novas árbores, acadando 700 metros cuadrados de cobertura natural. Comprender cómo era ese río antes, ¿no? Porque al final teníamos que restaurar desde cero un ecosistema que ahora mismo no existía. Entonces teníamos que de verdad entender tanto las actividades como a nivel ecológico, como a nivel del paisaje, cómo era ese río y qué se hacía ahí, si de alguna manera queríamos volver y recuperar lo que estaba antes, ¿no? O proxecto presentarase mañá á veciñanza, despois enviarase a Augas de Galicia. Unha vez teño visto bo do ente autonómico, comezarase o proceso de contratación. A idea é pechar canto antes a licitación. E aínda en Pontevedra, o Partido Popular pon sobre a mesa 3 propostas para ofrecer unha solución á situación de tráfico e á falta de aparcadoiro que, segundo aseguran, sofre o barrio da Parda. Unha das medidas pasa pola creación dun gran aparcadoiro disuasorio para alo menos 200 vehículos. Situaríase, segundo Rafa Domínguez, na antiga parcela de Fenosa que o Concello mercou para construir o novo edificio municipal de emerxencias. El objetivo de Lores es claro: reducir las plazas gratuitas y sustituirlas por zonas de servicio
perjudicando directamente a vecinos, comerciantes y usuarios del Centro de Salud, de Galiña Azul, del Colegio Sagrado Corazón o del Conservatorio. Como vemos, 4 sitios fundamentales del barrio de La Parda que necesitan este lugar para aparcar. Aprovechando la adquisición de los terrenos de la finca de Fenosa, que tiene casi 18.000 metros cuadrados, queremos que se haga y se haga de manera urgente, no cuando vaya a estar el edificio de emergencias, no. Ademais da creación deste aparcadoiro disuasorio, Domínguez propón a ampliación da zona de servizos de 15 a 30 minutos tras solicitar a realización dun estudo técnico de tráfico sobre a demanda de prazas de servizos de carga e descarga, residentes ou aparcadoiro gratuito. Finalmente, o líder popular comprometeuse a retirar das rúas de Pontevedra o coñecido como multa móvil de chegar á alcaldía da cidade. Así as cousas, Domínguez engadiu que son precisas solucións reais e sensatas e acusou o goberno local de limitar as súas políticas de mobilidade a reducir o tráfico mínimo baixo a ameaza de multas. Aseguran os populares que xa recibiron queixas de veciños e comerciantes das rúas Loureiro Crespo, A Estrada, Virxinia Pereira, Diego Sarmiento Acuña, Abundancia e Gaiteiro Ricardo Portela. O Concello de Ribeira saca a licitación a reforma do Conservatorio de Aguiño. O proxecto, orzamentado en máis de 600.000 euros, consistirá na mellora da eficiencia enerxética do inmoble, permitindo un aforro total que supera o 70%. O proxecto que vende saír a licitación ten por obxectivo unha transformación integral do conservatorio, que non só se utiliza como aula de música, xa que a veciñanza fai un importante uso sociocomunitario da instalación. A actuación principal consistirá na mellora enerxética, pasando dunha calificación de A, así como un mellor illamento acústico e alumeado interior. Poñer en valor para que sexan unhas instalacións completamente modernas, actualizadas e, por tanto, que se sirvan realmente para o uso que están tendo a día de hoxe, que é unha sala de usos polivalente para todo tipo de actividades, ben sexa pois de baile, como de música ou como obras de teatro e actos sociais para toda a parroquia. Dentro do Concello de Ribeira imos facer un investimento de máis de 628.000 euros, cos que pretendemos facer unha reforma integral desa edificación. En primeiro lugar, poñéndolle unha envolvente térmica axeitada ás condicións de uso actuais, para que as persoas que visitan esa instalación non teñen que pasar pois frío no inverno e altas temperaturas no verán, porque a todos vemos como está actualmente a cuberta, non? Contemplase tamén unha mellora no exterior do inmoble a modo de adro, habilitando un espazo para albergar actividades cando o tempo permita. Unha actuación tamén no exterior, que é facer como unha especie de continuo entre o interior e o exterior, que poida servir deses ventanais para facer actos tamén na vía pública, e que as entidades que actualmente utilizan o Conservatorio de Aguiño pois poidan dispoñer dun espazo que nos meses de verán e tamén nos días de inverno que se haxa bo tempo, pois que poidamos ter un exterior onde poder que sirva como punto de encontro para a parroquia de Aguiño e poida ser pois utilizado por todas as veciñas e veciños. O importe de licitación supera os 600.000 euros con cargo ao programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos. As empresas interesadas dispoñen ata o 26 de marzo para presentar as súas ofertas. A borrasca Martiño deixouse notar nas Rías Baixas. Comezamos nas nosas comarcas da provincia da Coruña. Os equipos de emerxencia tiveron traballo arreo con numerosas incidencias, aínda que a maioría delas sen demasiada importancia. Un dos incidentes máis rechamantes atopámolo en Noia, onde se desprenderon varias partes do escenario da Orquestra New York. O forte vento durante toda a noite, primeiras horas desta mañá, rexistrándose rachas na estación meteorolóxica de Lousame de máis de 122 km por hora, provocaron un regueiro de incidencias, aínda que a maioría delas sen demasiada importancia. Algún que outro desprendemento de fachadas, contedores e tellas caídas ou postes e árbores no medio da estrada que obstaculizaban a circulación, como o que afectou a C305 seu paso por Palmeira ou a estrada provincial que une Boiro e Noia á altura de Tállara, onde foi preciso actuar tamén con celeridade. En Ribeira, os bombeiros tiveron que acudir tamén a retirar parte dunha estrutura metálica na nave da depuradora do Touro, que presentaba un serio perigo, tanto para vehículos como para os peóns que puideran transitar pola zona. Un dos incidentes máis chamativos producíase no polígono de Auga Levada, en Noia, afectando o escenario da Orquestra New York,
que estaba ali instalada, preparándose para a nova tempada, de onde se desprenderon varias partes da estrutura do palco. Aínda que non relacionado co temporal, os bombeiros tamén tiveron que realizar unha saída para a retirada dun poste e cables de teléfono caídos na intersección das rúas Alexandre Bóveda e Rafael Dieste, na Pobra do Caramiñal, que foran derrubados por un vehículo pesado e que entorpecían o tráfico. Pois, como estamos contando, o vento está sendo o gran protagonista con refachos de ata 122 km por hora na muralla en Lousame, pero tamén datos a ter en conta na provincia de Pontevedra, roldando os 100 km por hora en Vilanova ou os 117 na contorna da illa de Ons. Con todo, tampouco hai que lamentar danos destacados nas comarcas da provincia de Pontevedra. Si, pequenas incidencias en toda esta contorna. No caso da cidade de Pontevedra, salienta a caída de tellas sobre vehículos na Rúa Seca e tamén en Santa María de Xeve. Tamén o desprendemento de chapas de fachadas en Pintor Laxeiro, Javier Puig ou Loureiro Crespo. No Salnés salienta a caída dun eucalipto de grandes dimensións sobre a PO 531, a estrada que une Vila García con Ponternelas á altura de Cornazo. A vía permaneceu cortada ata que os efectivos de emerxencia retiraron a árbore. Polo demais, houbo tamén varios desprendementos en fachadas e tellados en Vila García. No resto de municipios da zona, a tónica dominante foi a caída de árbores, polas, pequenos desprendementos ou colectores caídos ao chan sen maior relevancia. Pois falando do temporal, esta mañá coincidindo cunha visita a Pontevedra, o delegado do Goberno en Galicia pedía á poboación extremar as precaucións e evitar riscos innecesarios. Na provincia de Pontevedra falamos de máis dunha vintena de incidencias e afortunadamente, é verdad que houve 3 feridos aproximadamente, feridos leves, pero non é unha cifra demasiado amplia. Por lo tanto, estamos pendientes do que vai sucedendo. Eu pido dende aquí, aproveitando a ocasión, para pedirle a toda a población que faga caso ás recomendacións tanto da Axencia de Meteoroloxía como de Protección Civil, porque estamos sufrindo fundamentalmente nesta zona, por certo, esas vagas de rachas de vento, que están complicando un pouco a circulación e a nosa forma de vida normal. E o Servizo Marítimo da Garda Civil comisou máis de 82 kilos de ourizo de mar no peirao da Guiño. Os axentes que se atopaban nese peirao facendo un control rutineiro observaron unha manobra irregular por parte do mariscador que, despois de descargar o marisco da súa embarcación, introduciuno directamente nunha furgoneta sen pasar pola lonxa. Ao darlle o alto ao vehículo, os axentes comprobaron que o ourizo carecía da documentación de transporte exixida, polo que se procedeu á apertura da correspondente acta de denuncia por transporte de produtos pesqueiros sin a documentación regulamentaria, superar o tope establecido e non acadar a talla nin o tempo de maduración. O ourizo incautado, que aínda estaba vivo, foi devolto ao mar. Despois da publicidade falamos de narración oral porque vai volver a ter un festival propio en Pontevedra, os Sete Falares, que vai regresar á cidade entre o 8 e o 15 de xuño. Aquí estamos, nas novas, en Canal Rías Baixas. Vila García contará cun servizo de axuda no fogar co prezo por hora máis alto de Galicia. O pleno da corporación abordará na vindeira sesión a adxudicación do SAF á compañía Serveo, a única que superou a licitación, a que se presentaron 2 empresas máis. O contrato faise por 2 anos coa posibilidade de prorrogalo 2 máis. O custo total por eses 4 anos é de 7,4 millóns de euros. Dende o goberno local aseguran que este importante desembolso traducirase nunha maior calidade na atención aos maiores e das condicións laborais do persoal coidador. Apuntan dende Rabella que a parte correspondente ao Concello supón a metade do presuposto total dos servizos sociais de cada ano, o que dá unha idea do que significa o SAF para as arcas municipais de calquera municipio. Aproveitan dende o goberno local para reivindicar que deben ser as administracións autonómica e estatal as que asuman íntegramente este servizo en cumprimento da lei de dependencia.
No caso de Vilagarcía, o prezo por hora establécese no primeiro ano en algo máis de 23 euros, superando os 27 os festivos. Para sufragar esa cantidade, a Xunta pon 12 euros hora, as persoas usuarias outra cantidade en función das súas circunstancias persoais e o Concello o resto ata completar o prezo pactado por hora. Na actualidade, o Servizo de Axuda no Fogar de Vilagarcía atende case 150 persoas. Máis asuntos, os vertidos de hidrocarburos na contorna da antiga fábrica de Adasa na Pobra obrigaron ao peche de 3 bancos marisqueiros na Ribeiriña. A Consellería de Medio Ambiente abriu unha investigación para determinar se as fugas están relacionadas coas obras acometidas por Costas nesa zona. En xaneiro detectábanse as primeiras filtracións de hidrocarburos na zona de Ribeiriña, na Pobra. Daquela, os técnicos do Servizo de Medio Ambiente da Xunta iniciaron unha investigación para determinar se proviñan da antiga fábrica da Dasa. Solicitaron entón información á Demarcación de Costas do Estado sobre a obra de rexeneración ambiental acometida na contorna e requiriron tamén ao Concello da Pobra para verificar que a actuación se axustou aos parámetros legalmente establecidos. A Consellería do Medio Ambiente, cando se detectaron os vertidos na Ribeiriña, o que fixo foi enviar os seus inspectores e eses inspectores empezaron unha investigación na cal se lle pide información tanto á Demarcación de Costas como ao Concello da Pobra. Temos que dicir que tardaron en respostar, sendo conscientes de que houve unha restauración por parte de demarcacións do Estado, teñennos que dicir que tipo de actuación realizaron e o Concello tennos que verificar que esa actuación se fixo conforme a lei. Tivemos que facer varias notificacións a demarcacións a Demarcación de Costas. No día de onte acabaron de enviar a documentación e van a comenzar un traballo propio de investigación que como máximo teñen que concluir nun período de 4 meses. E o presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, reuniuse con responsables do Club Náutico de Rianxo para abordar o estado da tramitación da renovación da concesión portuaria que abarca tanto a lámina de auga do Porto como a propia localización da sede social do club. Na xuntanza tamén se trataron as principais necesidades dos usuarios da entidade deportiva, entre as que se atopa a construción dunhas novas instalacións. A reunión enmárcase nos encontros periódicos que Portos mantén habitualmente cos concesionarios dos espazos portuarios autonómicos co obxectivo de afondar na coordinación e xestión eficiente destas infraestructuras. E o Concello de Lousame pon en marcha unha campaña informativa para mellorar a reciclaxe en orixe nos fogares e evitar así unha mala utilización dos contedores do lixo. O Concello ten previsto comezar estes días a distribuir folletos informativos para dar a coñecer entre a veciñanza os servizos dispoñibles, como é o caso da recollida de adeños ou aparellos eléctricos a domicilio. Dous servizos que se prestan de forma gratuita e baixo demanda a través da Mancomunidade Serra do Barbanza, que se suman ao servizo de recollida de aceite de cociña usado. A proposta coincide no tempo coa campaña Agora temos 5 contedores, presentado ao Concello recentemente pola Mancomunidade Serra do Barbanza e Ecoembes, que busca unha separación dos residuos dun xeito máis eficiente, coa incorporación do contedor gris para residuos que non é posible reciclar, mantendo o amarelo para latas, bricks e envases de plástico, o marrón para residuos orgánicos, o azul para papel e cartón e o verde para envases de vidro. A narración oral volverá a ter festival propio en Pontevedra. Sete Falares volverá á cidade entre o 8 e o 15 de xuño. Así anunciou o goberno local, coincidindo co Día Internacional da Narración Oral que se comemora este 20 de marzo. Este ano a compañía Pavís Pavós foi a encargada de coordinar a redacción do manifesto, obra de Ana Rodríguez, pandereteira de Leilía. Dende hoxe e ata o 31 de marzo celebraránse ao redor de 120 sesións de contos por toda Galicia, varias delas en Pontevedra, para reivindicar esta arte. Será da man de algúns dos mellores contadores galegos como Kiko Cadaval, Cris Collazo, Carlos Rebolo ou Pavís Pavós. Parécenos que a narración oral debe ser cuidada por dos motivos moi importantes. Un, porque é o primeiro achegamento que as persoas podemos facer á literatura.
As nenas e os nenos, cando aínda non saben ler, achéganse á literatura cando as súas nais, os seus pais, os seus avós, os seus avós, ou entre eles, se contan contos, porque pon ao mesmo nivel as creacións populares e as creacións académicas. Aí disfrutamos de todas por igual, que é algo que o resto da literatura non consigue facer. Por toda esta colección de motivos, en Pontevedra pensamos que é importantísimo coidar a narración oral. E como ben di a autora do manifesto do Grupo Leilía, Ana Rodríguez, sigamos conectando xeracións das mans, dos contos e das cantigas, porque manter as historias, manter a tradición é o que nos vai manter vivos como povos. E o Concello da Pobra pon en marcha o primeiro concurso fotográfico Victoriano García Martí. O obxectivo é dar a coñecer a figura deste escritor a través da súa novela Don Severo Carballo del alma gallega, ambientada no seu municipio natal. Xa está aberto o prazo para o concurso fotográfico convocado polo Concello da Pobra co obxectivo de poñer en valor o escritor Victoriano García Martí. O que pretendemos desa Concellería de Cultura é contribuir a dar a coñecer a Victoriano García Martí, que creemos que é unha figura moi importante da nosa vila, e para eso se fan estes ciclos, non? Para que a veciñanza e xente da comarca e bueno, pois tamén de fora, pois que veña e que coñeza esta figura que eu creo que ten, bueno, pois que hai esa deuda de, por a nosa parte sempre, de contribuir a que se coñeza a súa obra, a súa vida, un persoeiro moi interesante, que estou convencida de que se leedes algunha obra parece incluso que estamos na actualidade. Os interesados dispoñen de prazo ata o 20 de abril para facer chegar os seus traballos. Poderán participar con 2 fotografías por persoa, e técnica e temática libre, aínda que relacionada cos escenarios que aparecen na obra Don Severo Carballo del alma gallega ou outros enclaves referentes a García Martí. Porque é un concurso fotográfico, porque pensamos que unha imaxe vale máis que 1000 palabras. Se é un autor pouco conocido, vamos a empezar a conocelo polo que queda da súa época. As persoas que se queran interesar teñen este libro nas bibliotecas de Galicia, tamén na Biblioteca da Pobra, como non, e tamén no museo. Quen non teña exemplares, pois pode pasar a recollelos, porque, como sabedes, foi reeditado pola Concellería de Cultura nunha das primeiras edicións do ciclo de Victoriano García Martí. Polo tanto, quen queira o guión da súa fotografía, só vai a topar aquí. Non se trata de ser fotógrafo profesional, nin de ter unha ampla experiencia neste tema. O concurso é unha excusa, se lle quere chamar así, para ter imaginación, para ahondar na obra e na vida de don Victoriano. Haberá 2 premios, un de 300 euros e outro de 100. As bases pódense consultar tanto na web municipal do Concello como na do Museo Valle Inclán da Pobra. Bueno, e agora falamos de remo porque temos 2 citas na Ría de Arousa esta fin de semana. Comezamos en Boiro, onde máis dunha dúcia de clubes participarán este sábado na 8ª bandeira de bateis Concello de Boiro. A competición vai arrancar ás 10:30 da mañá. Vaise trasladar ao peirao do Bodión debido ás previsións meteorolóxicas adversas. Baixo a organización do Club de Remo Cabo de Cruz, en colaboración co Concello e Federación Galega de Remo, disputarase este vindeiro sábado a 8ª edición da regata de bateis Concello de Boiro. A proba arrancará ás 10:30 da mañá, coa disputa das regatas das categorías base. Ademais das bandeiras para os equipos que acaden maior puntuación nas modalidades masculina e feminina, haberá medallas para os 3 primeiros clasificados en cada categoría. A previsión é que asistan máis dunha dúcia de clubs, coa participación de preto de 100 equipos. Sairán primeiras categorías máis xóvenes, como son o Levín, e irase hasta os absolutos. Todos estes equipos optarán por premios tamén gracias ao Concello de Boiro, medallas de bronce, prata e ouro para os barcos mellor situados en cada categoría, e despois para premiar, como ven sendo na Liga de Bateis, que o que quer premiar é a labor de club, optarán as bandeiras os clubs con máis barcos mellor situados, seguindo tamén o sistema de puntuación da normativa da Liga Galega de Bateis. Unha das principais novidades da proba será o cambio de ubicación. O campo de regatas trasládase do peirao de Cabo de Cruz, lugar habitual, o Bodión, debido ás previsións meteorolóxicas adversas para ese día. Temos que anunciar xa o cambio da ubicación do campo de regatas, que iba a ser no peirao de Cabo de Cruz, na zona de Curbera, como foi outros anos por tema de abrigo,
pero debido ás condicións meteorolóxicas e tamén á manifestación que hai contra de Altri, pois temos que cambiar a ubicación do campo porque vais a dar a saída de moitos barcos para dita manifestación e pode entorpecer a labor da regata poñendo en perigo os rapaces. Co cal vamos levar para a zona do Bodión xunto ao outro noso patrocinador, o noso principal patrocinador, Gealsa Rianxeira, vai estar ali ubicado o campo de regatas. Dende o Concello, que colabora na organización, agardan a que a proba poida celebrarse con normalidade, a pesar das previsións de mal tempo. Esperemos que sea unha velada de deporte bonita de ver, para o público tamén que se acerque de Boiro e de fora de Boiro. Vai vir moita xente, evidentemente, de todos os sitios de Galicia, porque veñen bateis de todas as partes da nosa comunidade autónoma. E, bueno, esperemos que non teñamos que suspendela por mor das inclemencias meteorolóxicas. Ojalá se poda disputar con total normalidade e non haxa que suspendelo, pero claro, sempre temos que tomar as precaucións que mandan estos casos, porque estamos falando dunha competición onde van a participar moitísimos nenos e nenas. Vilaxoán acolle este sábado a 17ª edición da Bandeira de Bateis Porto de Vilagarcía. Un cento de embarcacións e máis de 500 deportistas daránse cita este ano nesta proba, presentada esta mañá na Autoridade Portuaria Vilagarcía. A competición vaise dividir en 12 categorías, dende alevín ata absoluto masculino e feminino. No acto desta mañá, o presidente da Autoridade Portuaria destacou o traballo da entidade anfitrioa e organizadora deste evento, o Club de Remo Vilaxoán. Luís aproveitou tamén para reafirmar o compromiso da Autoridade Portuaria con esta proba que patrocina dende os seus inicios, así como co fomento dos deportes náuticos. Participan todos os clubs da provincia de Pontevedra, ao redor de 100 embarcacións, sobre uns 600 deportistas, 500 deportistas, proba puntuable para a Liga Galega de Bateis da zona sur. Bueno, estamos un pouco a expensas do tempo. Hoxe, por exemplo, pois está decretada unha alerta naranxa, está suspendida a actividade deportiva federada hasta as 3 da tarde. Esperemos que Martiño, creo que se chama, pois nos dé un respiro. Que sexa un éxito como todos os anos, que é un éxito, e esta colaboración non só na bandeira, sino con vos, que estás facendo un traballo importante co deporte de base, que eu creo que eso é fundamental, e por aí onde antes estábamos comentando un pouco con outros deportes o que se está a traballar, pero creo que a base fundamental é traballar co deporte, co rapaces, co deporte de base, e aí, pois, tanto en remo como en outro tipo de actividades, pois, desde logo, se está facendo un traballo moi importante, moi importante. E saiban tamén que Ribeira volverá a ser sede do boxeo galego coa 13ª velada que organiza o Club El Canario. Será o sábado 29 no pabillón de Palmeira e constará de 8 combates, un deles feminino. Pola mañá terá lugar un campeonato galego de formas en idade escolar. A Escola de Boxeo El Canario converteuse xa en toda unha veterana na organización de torneos. Coa do vindeiro sábado serán xa 13 as veladas de boxeo que promoven en colaboración co Concello de Ribeira. Dará comezo ás 7 da tarde no pabillón Torres Colomer de Palmeira. Disputaránse 8 combates con competidores de 8 clubs de toda Galicia, 2 deles locais. As entradas, a 10 euros, xa se poden adquirir na propia entidade ou no bar Tenerife de Carreira. Son 8 combates, veñen membros tamén clubes de toda Galicia. Un combate femenino, iba a competir unha rapaza do club, pero ao final non pode por temas personales, e entonces ao final traemos a un combate femenino igualmente, pero de outros clubes, unha é de Vigo e outra é de Coruña. Ainda que a velada será en horario nocturno, haberá boxeo dende ben cedo, posto que a partir das 11 da mañá celebrarase o Campeonato de Formas galego para nenos de entre 6 e 16 anos e rapaces con diversidade funcional. A entrada será de balde. Pola mañá vamos a ter o Campeonato de Formas galego en idade escolar, que se comprende de 4 formas. Aí non hai combates, sombra, comba, manoplas, saco. Veñen rapaces desde os 6 anos. Tamén temos os de diversidade funcional. Do noso club van a participar sobre 20 rapaces, máis ou menos, e despois levamos a 4 membros de ámbar, que tamén estamos dando boxeo en ámbar desde xa fai polo menos casi tantos anos como ten o club, 10 anos ou así, e levamos a 4 membros de ámbar tamén a participar en diversidade funcional. Ao remate da velada, o club recoñecerá o labor de 2 colaboradores, Scooby e Rubén Rial, coa entrega de 2 placas conmemorativas.
Bueno, pois nos deixámolo aquí, a actualidade continúa en canalriasbaixas.com e nas nosas redes sociais. De contado chega o programa Orixe e Calidade centrado no sector vitivinícola. Graciñas como sempre por estaren aí.